Chega a terceira edición do Mi Marte Fest a Ribeira, unha cita moi especial no calendario municipal que este ano busca recaudar fondos para a rehabilitación das vivendas inclusivas de Ámbar. O 26 de xuño ás 8 da tarde, o novo Auditorio Municipal de Ribeira acollerá o Mi Marte Fest, un festival benéfico cuxos fondos se destinarán á rehabilitación das vivendas inclusivas da Asociación Ámbar. Esta colaboración do Concello busca promover a autonomía e mellorar a calidade de vida das persoas con diversidade funcional. O venres próximo 26 de xuño imos a ter no Auditorio Municipal ás 8 da tarde o Mi Marte Fest, unha cita cultural que ten fins solidarios a favor da Asociación Ámbar. Este evento nace co afán de desfrutar dun grupo artístico local ao mesmo tempo que colaboramos coas iniciativas que promove a entidade social Ámbar, que tanto traballa a prol da nosa sociedade, especialmente das persoas con diversidade funcional e das súas familias. Segundo Herminia Pouso, segunda tenente da alcaldesa de Ribeira, esta é a oportunidade para que a cidadanía recoñeza o labor de Ámbar e apoie a causa, xa que todo o recadado coa venda de entradas irá directamente a este proxecto. Creemos que é unha boa oportunidade para disfrutar desa posta en escena dos nosos artistas locais e ao mesmo tempo é unha oportunidade para que o conxunto da cidadanía de Ribeira lle devolva tanto a Ámbar, tanto como levan feito pola nosa sociedade. As antigas vivendas dos mestres en Praia e Xardín serán acondicionadas grazas aos fondos do festival, permitindo que máis persoas gañen independencia e melloren a súa vida diaria. Fai uns meses o Concello de Boiro nos cedeu unhas vivendas que eran as vivendas dos antigos mestres ali pois en Praia e Xardín, en Boiro. E, bueno, pois hai moito que facer, entonces hai moito que recaudar. Todo que se sume, todo é necesario e fai moitísima falta. O festival contará cun cento de alumnos de Mi Marte de distintas disciplinas, xunto con usuarios de Ámbar que amosarán no escenario todo o seu talento. É o terceiro Mi Marte Fest, empezamos no 2023, isto vai increchendo. Empezamos con un alumnado reducido, era eu sola, e agora somos un equipo de profesores que estamos traballando arreo. Todo o mérito non é meu, tamén é deles, do seu traballo, de todo o que aportan durante o curso. Van a actuar alumnos de diferentes disciplinas das que se dan na escola, como ben sabedes, hai dende danzas urbanas, ata teatro musical, ballet, de todo. Entre eles atópase Sergio Pouso, que subirá por primeira vez a un escenario para facer realidade o seu soño de actuar e cantar. Traballo en Marte con Tania, con outros compañeiros de outros grupos de Mi Marte, e fago un montón de cosas e de o que quero ser no futuro. Crear xogos, ser actor, cantante. As entradas para o Mi Marte Fest xa están esgotadas, pero aínda se pode colaborar a través da fila cero.